Grupo Noia de Automoción patrocina este programa. Que tal? Moi boas noites. Hoxe imos falar de deportes aquí no Preguntoiro, concretamente da S de Compostela, que xa comezou a súa temporada con moitas caras novas, como saben, no seu plantel, e unha desas novas fichaxes temos aquí hoxe no noso plató, Tachi Oubiña. Tachi, boas noites, benvido. Hola, boas noites. Tachi, que te chaman así, non? Ese é o teu nome de guerra. Sí, é o meu nome de guerra, todo o mundo me chama así, meus pais e todo o mundo. Pois nada, Tachi, tes 29 anos, estiveches no Vilalonga nas últimas tempadas. Que che fai recalar no Compostela? Bueno, pois a verdade que o club xa o conocía de antes, xa estuve aquí nas categorías inferiores, no primer equipo, creo que cheguei a estar 6 anos aquí. Xa conocía o club, entonces sei que é un club grande, que é un club con unhas infraestructuras moi boas, con unha afición moi importante. E creo que nos últimos anos, desde que está este presidente novo, pois o club está tendo un proxecto moi serio e víase, entonces creo que é unha boa oportunidade para min estar aquí. E cando supen que eles estaban interesados en min, pois super contento de vir. Que significa para ti o Compostela? Como nos apuntas, pois xa estiveches nas categorías inferiores, e o club morreu de alguna forma, resucitou, supoño que é unha alegría, non? Que se volva... Sí, a verdade que é unha alegría, porque é un club que sempre lle tuve un cariño, sempre o seguín, porque claro, eu salín de Boiro directamente para o Compostela e sempre me sentín un pouco do Compostela porque, claro, estar nas categorías inferiores sempre é diferente, non? Que vir directamente ao primeiro equipo, xogar un ano e marchar. Estar nas categorías inferiores, pois sempre lle colles un pouco de máis cariño ao club e entonces moi contento de que este nesta situación outra vez moi boa, non? Estabas no Vilalonga, a temporada pasada estabas competindo en terceira, non sei se botabas así algunha ollada á preferente ao Compostela. Sí, porque aparte de feito ano pasado tamén hubo a ocasión de vir en preferente, estuve a punto de vir, a verdade, e sempre sigo o Compostela en todas as categorías, sempre o sigues porque xa che digo, tes un cariño especial e sempre o seguía. Que podes aportar ti? Eres un home con experiencia, como decimos, xa estiveches en terceira, pasaches por moitos equipos, que podes aportar a este Compostela? Pois eso, un pouco experiencia, traballo, porque creo que é moi importante, é compromiso, non? Creo que son un xogador comprometido, sempre intento dar o máximo, nos equipos nos que estou, defender a camiseta do club que estou ao máximo, eu penso que é a miña maior virtud, non? Despois o resto, pois, é unha labor de todos. Dicía eu que hai moitas caras novas neste Compostela con respecto á campaña pasada, pero moitos xa sodes descoñecidos, non? Porque ides coincidindo nun equipo, noutro... Sí, a verdade é que normalmente cando chegas a un equipo sempre che costa un pouco, porque, bueno, non conoces os compañeros, pero, bueno, este ano a verdade é que coñezo a moitísimos compañeiros xa de anos anteriores, de outros equipos, do Compostela tamén coincidín na outra etapa con algúns compañeiros, e fíxoseme moi fácil, non? Xa desde o primer día moi a gusto, e cos novos, os que estaban do ano pasado, en teoría os novos somos nós, pois tamén moi ben, todos, o vestuario, a verdade que é un grupo moi bo e sin ningún problema. Que xogador ou con quen te sentes máis especial de compartir vestiario? Non sei, non che sabría dicir un xogador en concreto, a verdade que todos os que coincidín teño moi boa relación, e non che sabría dicir un especial, a verdade que con todos os que coincidín moi ben, e penso que os novos que coñecín este ano tamén son xente moi boa e moi contento. E a adaptación, entón, ben, non? Está sendo fácil. Sí, fácil, a ver, un pouco máis complicada polo tema da lesión, que lesioneime ao principio da pretemporada e, bueno, non xogo os partidos de pretemporada, parece que non estás tan metido no grupo, pero, bueno, sí, é verdade que o feito ese de conocer a maioría da xente, pois fíxome bastante fácil. De feito, esa lesión impediuche, como dis, xogar partidos, tampouco pudeches estar nese primeiro da Liga. Como se vive dende fora, cando non podes estar aí xa participando? Pois a verdade é bastante duro, non? Porque había preparado bastante ben esta pretemporada antes de empezar, había, pois, non sei, preparado para estar a tope na pretemporada e ao terceiro día lesionarte, pois, sinteste un pouco frustrado, non? Pero, bueno, ahora parece que vai recuperando, que é o importante, e, bueno, sínteste un pouco impotente, non? Sobre todo onte que empezou a Liga, non poder estar ali, pois,
sínteste un pouco mal, pero bueno, espero estar pronto, poder axudar aos compañeiros e a verdade é que esperemos que sexa unha boa temporada. Primeiro partido da Liga, da terceira, contra o Somozas, houve un empate, a piques estivo de levarse o Compostela aos 3 puntos, como viviches? Bueno, xa che digo, un pouco nervioso porque desde fora parece que te pos máis nervioso, pero bueno, foi un partido bastante igualado, típico do principio da Liga, non? Nadie quería perder, os equipos un pouco imprecisos e tal. E a pena foi esa, que estábamos por diante no marcador faltando apenas nada, en empatarnos ao final, e baste un pouco con ese sabor. Pero bueno, creo que o resultado tampouco é malo, é un campo difícil, é un primer partido de Liga e hai que seguir. Repasamos un pouco así a túa trayectoria, porque, como decía, estiveches en moitos equipos, pois así entre eles o Pontevedra, o Negreira, o Celta B, xa estiveches no Compostela. Que balance fas de toda a túa carreira deportiva ata agora? Bueno, a verdad que miras atrás, estive en bastantes bons equipos, xoguei fora de Galicia, bueno, sempre é un recordo que despois do fútbol pois che queda, non? É o máis importante, os compañeros que coñeces e as anécdotas e as experiencias que vives, non? Eu estou contento ca miña trayectoria, sempre cumplín os obxectivos no club que estiven, e en ese sentido síntome bastante orgulloso. Pero bueno, sempre se pode haber feito mellor, pero tamén había podido ser peor, entonces estou contento e bueno, a seguir, non? Ainda teño 29 anos e tampouco creo que se me acaba aquí a carreira, espero seguir todavía. Cantos anos de fútbol se poden quedar? Sínteste ben, non? Home, espero que bastantes. A verdade é que físicamente síntome moi ben, incluso mellor que fai 4 ou 5 anos. Estou ben e a verdade é que agora, cada vez que cumples anos, o que noto é que me gusta máis entrenar e aprecias máis os entrenamentos, non? Debe ser porque xa cada vez vais acabando, gustache máis e non te queres perder nin sequera un partido, nin sequera un entrenamento. Entonces, penso que mentras teñas esas ganas de entrenar, que podes seguir todavía xogando fútbol. Non sei se que ti segues a conservar ilusión polo fútbol, non se che foi decaíndo co paso dos anos? Non, a verdade é que non, incluso xa che digo, a medida que vou cumplindo anos, pois debe ser porque se acerca o final e velo tal, e teño máis ilusión incluso. Penso que incluso me gusta máis entrenar agora que fai 5 anos, 6 anos, e iso creo que é bo. Seguro que Anxo e Iván están contentísimos de que che guste adestrar, eh? Sí, pode, seguramente que sí. Non dixen antes nese repaso que facía da túa trayectoria que tamén estiveches aquí noutro equipo, no Cidade de Santiago, que tivo así unha vida un pouco veloz, non? Como recordas ese paso polo Cidade? Bueno, pois unha sensación agridulce porque, bueno, foron 2 anos moi bons, conseguimos o ascenso e a permanencia, que era o que se nos pedía nos 2 anos, pero, bueno, tuvera unha lesión de pubis, estuvera o primeiro ano, a verdade que foi un ano bo porque xoguei prácticamente todos os partidos titular, tal, pero teño o recordo ese de estar todo ano xogando con molestias de pubis, non sei, quedoume esa sensación de poder habelo feito mellor, sabes? Estaba como xogando con dolores, pero bueno, en resumen foron 2 anos bons, esperemos que lograr este ano mismo, non? O ascenso e poder disfrutar de segunda B outra vez. Que che parece cando pasan cosas como esa do Cidade de Santiago, que se crea ese club, desaparecen, tamén pasou co Compostela, que estivo desaparecido uns anos, como ve un futbolista? Bueno, a verdade que esas cousas non me gustan nada porque o tema, eu sou moi crítico ca xente que non paga, non? Eu creo que o que hai que facer é, se hai que pagar menos, os xogadores temos que adaptar, pero hai que ter unha seriedade e o que se promete pois é non que cumplir, non? Entonces, nos deberonos 5 meses o último ano, que todavía non os cobramos, e bueno, xa che digo, esas cousas pois ensucian moito o fútbol, non? Porque ao final desaparecen equipos, este ano en segunda vez creo que desapareceron 5 equipos, é moita incertidumbre para o xogador, non? Entonces, nada, eu creo que o importante é facer uns proxectos serios e os xogadores adaptarémonos, se non podemos cobrar tanto, pois teremos que cobrar menos. Pero bueno, o importante é cumplir, non? Eres moi seguidor do fútbol, de outras ligas, da primeira? Eres futboleiro Sí, ou eres máis de xogar? Non, a ver, está claro que me gusta o fútbol, non? Gústame moito xogar, pero tamén sigo. Pero basicamente sigo o Madrid, tampouco son unha persona destas que che ve 10 partidos o sábado e 10 o domingo, non. Eu realmente vexo o Madrid, igual algún partido da Premier League, e despois gústame tamén bastante o baloncesto. Gústame bastante o baloncesto, sigo bastante o baloncesto,
A verdade é que me gustan todos os deportes, pero bueno, fútbol xa che digo Madrid e tampouco vexo moito máis. Bueno, que esperas conseguir co Compostela? O obxectivo é ese ascenso ou marcaste algún reto persoal esta temporada? Bueno, a nivel personal, pois facer o mellor posible, intentar xogar o máximo de minutos posibles e axudar o equipo, non? A nivel colectivo, pois intentaremos estar aí entre os 4 primeiros, se podemos ascender ben, é o que se vai intentar esta temporada. Creo que temos equipo para elo e nada, intentaremos estar aí, pero bueno, hai que ser humilde, somos un equipo máis de terceira, a outros grandes, chamados grandes como Ferrol, Pontevedra e Ourense. Ourense sube agora, pero estuvo 4 anos en terceira. Nós somos recén ascendidos, entonces trataremos de conseguilo, pero non é fácil. De feito, eu sempre lle digo, decía yo a Anxo tamén, que pasou por aquí pola entrevista, que vai a ano para intentar o ascenso, porque esta terceira ten equipos históricos, ten filiais, non? Quen vai dar máis guerra? Home, en principio o Racing de Ferrol parece que ten un mellor equipo, pero bueno, os filiais, o Pontevedra tamén se reforzou. O ano pasado falábase de que era a mellor terceira por nombres, pero eu creo que este ano incluso é superior porque está o Celta B, que non estaba o ano pasado, está o Compostela, que é un dos que vai estar arriba, e despois os equipos de arriba como Ferrol e Pontevedra penso que incluso teñen mellores plantillas que o ano pasado, o Depor B tamén, e bueno, os outros equipos que sempre están aí, Villalbés, bueno, as típicas sorpresas que aparecen, vai estar moi complicado, pero bueno, nós temos armas para conseguilo e se o facemos ben, eu creo que podemos estar aí con todos. Como decíamos que estiveches en tantos sitios, non sei se tes algún pique, algunha rivalidade con algún amigo que este por aí noutro equipo. No, con amigos non. A verdade é que non teño ningún pique especialmente. A min, xa che digo, eu creo que unha cosa moi importante en terceira é se vas xogar ao campo do Ferrol, tens que ir ca mesma intensidade ao campo do Barbadás, por exemplo, sin faltarlle o respeto ao Barbadás, porque se vas a Barbadás con menos intensidade que a Ferrol, pois seguramente perdas. E os puntos son os mesmos. Entonces, a verdade é que a min, home, sempre che motivan os partidos importantes, pero eu sempre procuro dar o máximo dos partidos, porque polo menos de intensidade, senón en terceira é moi complicado, como te relaxes un pouco, pois nada, entonces non, piques especiais tampouco teño. Bueno, non sei para cando poderás xa estar en forma para xogar, pero supoño que xa estás desexando, non? Sí, desexando, o que pasa que claro, sempre as ganas van por diante da realidade, non? Entonces creo que me falta un poquinho mellor, pero bueno, xa levo un par de semanas entrenando e esta semana tamén espero entrenar con todos forte e estar, penso que moi pronto. Pois rematamos, pero déixame algunha mensaxe para a afección, que sabes que cada vez xa se vai animando máis co Compostela, supoñemos que esta tempada en terceira ainda vai a ser máis. Pois nada, a mensaxe que pedirlle que nos apoyen, que estén con nós, que nós vamos a intentar dalo todo para conseguir o obxectivo do Compostela, e se eles colaboran enchendo San Lázaro, home, enchendo non, pero bueno, estando con nós nos partidos da casa, pois vai ser máis fácil e intentaremos agradar e facer unha boa temporada. Bueno, e a ver se ven tamén algunha xente de Boiro, non? Arrastrando os paisanos. Alguna seguro que ven, fijo. Bueno, pois Tachi, moitísima sorte, moitísimas grazas por vir estrear o programa, que eres o primeiro xogador que ven por aquí, graciñas por estar aquí. Gracias a ti. E nos deixámolo por hoxe. Voltamos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.